As rapaciñas da guarda sonche de moito palique, elas botan o anzuelo, quen queira picar que pique. Dende pequena eu xogaba por o medio das atadeiras, por o medio das redes, mentras elas cantaban as cancións de Chabola, e aí foi onde a mí me entrou o bichiño de ser atadeira. Pois é moi duro porque, pasas moito frío, as mans telas molladas, cuartéanse tos dedos, colles hasta sabañóns de inverno, É duro, e logo hai que coller pesos, as redes, as cordas veñen molladas do mar no verán, dentro da nave secan, pero no inverno están molladas, están húmedas, unhas enriba doutras, e quedanse tas mans. A pesar do duro que é o traballo das redeiras é o colectivo da pesca que menos diñeiro gana. E tamén creo que o que menos valor se lle dá a todos os niveis. O que pasa que, claro, é o teu traballo, gústanos e pretendemos que se nos reconoza como un traballo que podes vivir de. Eu preveo que ou faen algo para que a xente nova se meta, ou en 15 anos, 20 máximo, non hai unha redeira na Guardia. As redeiras somos as encargadas de reparar e confeccionar todas as artes de pescas para que non estén rotas e podan pescar en condicións. Eu encontro moitas cousas positivas dentro das compañeiras, dentro do que é o traballo. É unha cousa que te vai enjaiolando aí, vai te liando, non te enteras como, e cando te descuidas xa sabes atar. Vai te liando, e non queres facer outra cousa, só estás pensando en ir a traballar niso. Non é unha que son todas as rapaciñas da Guardia, non é unha que son todas usando os pares de medias para ter as pernas gordas, usando os pares de medias para ter as pernas gordas.